Ola. Bueno, vos sabedes que eu son unha muller que lle gusta dar a apariencia de limpia e aseada, non? Por iso, pois tingín máis canas da cabeza para dar así unha boa impresión. Pero agora, claro, eu xa teño unha edad, non parece, pero eu teño unha edad, non? Xa cuarenteei. Entón, pasoume unha cousa que me fixo nacer unha duda grandísima. A pregunta é: as canas das rías baixas teño que tingilas ca mesma asiduidade que as da cabeza? Ou a esas damoslle máis plazo? Ou todo o contrario, hainas que ter tinguidas a toda hora, non poden ter raíz? E a outra duda é: ten que ir a xuego o color que me poña na cabeza co color que me poña nas rías baixas? Ou poden ser diferentes? Isto é importante, Si lle fago mechas ao da cabeza, teño que facerlle nas rías baixas? Bueno, dixen que era unha duda, pero a cada momento que vai pasando vanme salindo dudas máis grandes. Así que, por favor, ídeme contestando para que non se me acumulen, vale? Veña, que vaya ben, que boa falta fai.